A idea xorde de cando eu vía no estranxeiro, eu solía vivir en Londres, cada vez que iba ao aeroporto, pois a Heathrow, que viña de volta a Coruña, ao final iba a última porta de embarque e a medida que me iba acercando, ias vendo pois a xente que falaba galego, outro tipo de humor, era como sentirse na casa. Entón aí pensei que guai estaría ter a nosa propia aeroliña galega, en galego, e vernos pois interactuar co resto de países, etc. E nada, cando voltei a Coruña, a Galicia, dixen, bueno, temos que poñer esta idea en funcionamento, desde aí xorde Pulper. É difícil de saber, porque a verdade é que eu creo que a versatilidade é a mellor cousa que eu teño como creadora. Gústame moito pois probar cosas novas e tamén tentar coller o meu estilo e movelo a distintos xéneros. Pulper é totalmente diferente, unha comedia moito máis sitcom, quizá pois como Cámara Café ou The Office, que son xéneros que estamos moi acostumadas. Por exemplo, o último documental que fixen, Segunda, que tamén está aquí en RIR, mezcla un pouco pois a sátira comparando co Imperio Romano, pero ao mesmo tempo conta a historia dunha muller que é unha historia moito máis costumbrista, pois de Galicia, do rural. Entón, gústame moito mesturar, eu creo que seguirei facendo a ver a onde me leva. A comedia é infinitamente máis complicado que o drama, eu creo que facer rir alguén é unha cosa moi preciada, sinto moito respeto pois por todos os creadores e incluso a xente que do teatro que ponse diante e tenta facer rir os demais, porque ademais a comedia pois é moi personal. Nós estamos na casa, moitas veces estamos vendo unha serie, un programa e tampouco estamos a rir a gargalladas, pero en verdade estamos gozando moito. Entón a comedia é moitísimo máis personal, moito máis difícil, pero sí que facer rir a alguén, estar nun teatro ou nun cine e ver como alguén ri dos teus chistes que ti escribiches na túa habitación e dixes, "Uah, que gracioso isto", e ver que alguén se ríe con eles, eso moitísimo, ten moitísimo máis valor que facer chorar a alguén. É unha escapatoria, eu creo que ao final do día é unha cousa que valoramos moito máis que chorar, por exemplo. Cando estás cansado, legas a casa, ao final queres desconectar, e o humor sempre pode ser unha escapatoria para todos nós da nosa vida. E creo que en pantalla, no móvil, no cine, no teatro, sempre buscamos ese humor, é unha cousa que valoras moito no teu día a día, porque senón sentes-te moito máis apagada. Entón, pois é maravilloso, temos que rirnos de nosos mesmos, que é moi importante tamén, así que nada, sempre intentar ter humor nas nosas vidas. Eu creo que sempre temos que ser, como creadores, sobre todo, eu creo que sempre temos unha responsabilidade con todos os contidos que pomos na pantalla, por exemplo, pero creo que é importante saber e poder rir de nosos mesmos, de todo o que facemos. Eu creo que, por exemplo, na serie, en Pulper, facemos gala diso, que os personaxes están a rir, pero a rirse de sí mismos. Eu creo que son conscientes de que tamén están cheos, por exemplo, pois de estereotipos, etc. Como creadores temos que ser conscientes de iso. Eu creo que sempre hai que respetar o límite dos demais, creo que sempre temos que intentar que non sexa nunca desde a ofensa, porque é importante. A parte diso, pois eso, creo que hai que tomar sempre as cousas con humor, a comedia é moi importante, o sea que sempre nos límites. Eu viví en Inglaterra, ali teño un humor moito máis negro, incluso dende, pois, eu fixen unha curta coa BBC que era literal se ría de como a sociedade inglesa trataba distintos temas como o medio ambiente e demais. Eu creo que o humor é unha ferramenta moi poderosa tamén para ser conscientes dos nosos fallos como a sociedade. O audiovisual, aínda que estamos moi globalizados, é completamente diferente, sobre todo creo na perspectiva de creación. Por exemplo, aquí en Galicia creo que temos unhas temáticas e un estilo moi concretos, falamos moito pois, do novo cinema galego, do costumbrismo, é un cinema quizá moito máis lento, etc. En Inglaterra pois, hai unha diversidade moi grande porque hai moita industria underground, etc. Estados Unidos é moito máis comercial. Creo que, bueno, haber estado en distintos sitios tamén favorece o meu cinema. Eu creo que cando cheguei aquí quizá sentíme un pouco fora da auga, porque, bueno, tamén hai que ser conscientes de que depende dos contidos que queras facer e do estilo que teñas. Por exemplo, a hora de conseguir subvencións, pois a veces é moito máis difícil, pero eu creo que hai que ser fiel a nosos mesmos, creo que o noso estilo é importante, creo que é importante que fagamos contidos diferentes, pois quizá
fai anos unha serie como Pulper ou como Poscoito, por exemplo, sería moi difícil de facer, etc. Tamén as redes digitais e todo eso abriu moitos contidos. Vivimos nunha época estupenda para facer cosas novas. E bueno, creo que Galicia tamén está moi aberta tamén a facer cosas novas. Ao final, por exemplo, a nosa serie está en galego, bótase en outros países, o humor, por exemplo, é universal. Eso creo que dá alas a que continuemos facendo outros contidos. Ahora mesmo a verdade é que estamos bastante ocupados con cousas novas na nosa produtora, que é Gen Funk Studio. Estamos facendo varios proxectos de animación, que é un campo que estamos moi contentos de comezar nel. Tivemos este ano, por exemplo, en RIR, unha curta que ya lo haré máis tarde, de Uxía Moreno, con un talento moi interesante de animación. Tamén estamos desenvolvendo a miña primeira longametraxe, que é moi emocionante, chamase Xido. O ano que ven imos rodar unha curta xa como proof of concept da película, xa está subvencionada pues, ese proof of concept, o guión, etc. Imos dando pasiños pequeniños, bueno, tamén esperamos facer máis comedia. Nada, cada ano pues, retos novos, así que desexando volver outro ano.